Bueno, pois casi teño que marchar daqui, porque non funcionaba isto. E ademais tiña aquí uns textos para ler e tampouco funcionan. Entón, despois deste relato maravilloso, eu vou tirar millas. Moitas grazas por vir, é unha honra estar aquí. Moitas grazas, Marilar, polo convite. A verdade é que cando me convidaches, eu dubidei un pouquiño, porque non sabía moi ben que pintaba eu aquí. Pero, vamos, despois dime conta de que sí que levaba certo tempo percorrendo o territorio galego e que o que podía facer era mostrar imaxes de mulleres que eu me fun atopando polo camiño e intentar darlles voz e contar un pouquiño as súas historias. E tamén, obviamente, que quería estar aquí para aprender das miñas compañeiras relatoras e por eso estou, pero non o tiña nada claro e o problema coa presentación tamén me estaba indicando o mesmo. Entón quería comezar pois un pouco mostrando algunhas imaxes de Ruth Matilda, pouquiñas, pero que creo que gardan certa relación co que eu vou facendo neste traballo do proxecto de Habitar o Baleiro, e tamén me gustaría incidir na cuestión técnica, que a verdade que me alucina bastante pois a calidade das súas fotografías, atendendo sobre todo as limitacións que tiña ela por aquel entonces, non? Digamos que agora é moito máis sinxelo e máis doado facer boas fotografías que no seu tempo, non? Incluso que me identifico moito con este tipo de retratos, pois esa luz que busca nese retrato desa fiestra. E como digo, pareceme, ademais de todo ese valor de carácter documental e histórico, pareceme que a nivel técnico e artístico é unha gran fotógrafa. E, bueno, a mí tamén sempre me gusta imaginar o meu traballo, pois se chega vivo 100 anos despois, pois tamén concibo un pouco os meus proxectos así. Tamén estudei xeografía e historia e gústame pensar pois como serán vistas as fotografías dentro dun tempo e creo que a fotografía pois ademais sempre gaña, non, co paso dos anos e bueno, como estamos vendo pois no propio traballo de Ruth Matilda pois ten un valor inmenso. Entón, xa indo ao proxecto de Habitar o Baleiro, o que vou facer é ir mostrando imaxes, non, de diferentes mulleres, como digo. Un pouco a idea xeral do proxecto, no que estamos varios compañeiros e compañeiras e levamos facendo durante varios anos, pois é mostrar as sombras e as luces da situación do rural en Galicia. O que esmorece, pero tamén o que agroma, non? Tamén queremos dar un relato esperanzador, porque creo que é o que nós podemos facer por o rural tamén, non, como profesionais, mostrar esa parte de que aínda hai vida, aínda hai certa esperanza, aínda que tampouco debemos caer no romanticismo e a situación é moi dramática, obviamente, non? Entón, por unha banda, mostramos mulleres como esta, non, que representan ese modo de vida máis tradicional e outras mulleres como esta da imaxe, non, que se chama María e que, bueno, fundou un proxecto co seu compañeiro en Senderiz, en Lobeira, en Ourense, unha pequeniña aldea. É un proxecto moi ben consolidado a día de hoxe, xa leva moitos anos, e o que fan ali, basicamente, é ter o que se denomina como coworking, co-living, non, convivencia. Chegan persoas de moitísimos puntos xeográficos, de todo o mundo, suscitou interese incluso a nivel internacional, e, bueno, é unha nova maneira de habitar o rural, porque sí que si atendemos a esa maneira de habitar de xeito tradicional, como digo, pois basicamente está esmorecendo e quédalle pouco, non? Aquí vemos a Isolina, que é unha muller de Piornedo, durante a Mallega, xunto con outras mulleres, son sobre todo mulleres, fundaron a Asociación Teitos de Piornedo, que loitan por preservar as pallozas. Bueno, as pallozas xa sabedes, non? Unha construción de carácter medieval, moi antiga, e que prácticamente agora a paisaxe ali en Piornedo pois son teitos de latón, de chapa, bueno, non sei exactamente que material,
pero que é moi custoso, non? Teitar as pallozas, non teñen casi axuda a nivel institucional, contan con moi pouquiña axuda. Entón, bueno, dende aquí sempre pois, mandarlles o noso agarimo, a nosa forza, e ademais destas accións, non, de cultivar o centeo e facer a mallega, pois realizan outro tipo de actividades como é o Pola Vila, que son concertos e foliadas e ceas dentro dunha palloza, fan rutas de sendeirismo, fai pouco estivemos facendo con elas a ruta da transhumancia, cos pastores que ainda quedan, facendo a transhumancia, a zona de León. Bueno, é unha pasada, non, acompañar estas persoas que como digo, pois preservan e dignifican o territorio. Esta muller é Ana Corredoira, Ana da Cernada, tamén comúnmente coñecida, non? Que vive nesta aldea, apostou por continuar coa granxa familiar, é produtora de leite ecolóxica e tamén, xunto con outras mulleres da zona da Ulloa, fundou, creo que se chama Cooperativa Vacas da Ulloa. Tiña todo iso aquí nos apuntamentos que non me funcionan, pero creo que é así. Esta muller chamase Pura, coñecina nunha fría mañá de inverno en San Xoán de Río, que é un dos concellos máis despobados de Galicia, e aí viña de coidar o gando, despois iba a coidar da terra e despois iba a coidar do seu marido que estaba encamado. Como digo, era unha fría mañá de inverno, nevaba, e bueno, xente de outra pasta. Eu considérome que son bastante traballador, pero estas mulleres non sei, son un exemplo. Ela é Margo, que seguramente coñecedes a súa historia a través da película das Bestas, de Rodrigo Sorogoyen. Bueno, chegou a Santoalla buscando un lugar para facer un proxecto de vida co seu compañeiro e despois pasou todo o que pasou. Ela continúa ali, cumprindo o seu soño. A verdade é que fai tempo que non a visito e teño ganas. Ela é Áurea, vive en Puxedo, en Lobios, en Ourense, e contounos, cando a visitamos, pois como facía carbón e como iba a vender despois polas aldeas, non? Como vedes, está sorrindo, non? Ainda vai vestida con ese pano negro, símbolo do loito, non? De gardar esas ausencias, pero tamén nos gusta retratar pois estas mulleres, non, con este rostro sorrindo, non é o meu retrato favorito, non, da miña carreira, pero creo que representa un pouco tamén pois esa parte máis optimista, non, máis positiva, inda que, como digo, é unha maneira de ser e de estar e que está a esmorecer. Ela é Virginia, e xunto co seu marido Manuel, pois aínda traballa con un arado romano no corazón dos Ancares, en Becerreá. E un pouco o proxecto, pois como digo, xurde para iso, non? Para preservar todo este tipo de prácticas tamén e de pensar en como serán vistas estas imaxes, estes documentos co paso do tempo. Ahora mesmo está a exposición que temos, está en Ferrol, todas estas imaxes van acompañadas de textos dos meus compañeiros e compañeiras, textos maravillosos. Tiña un preparado para ler, pero como fallou o ordenador, pero non puiden, pero vamos, que recomendo que visitedes a exposición porque é moi enriquecedora a nivel do proxecto de todas as linguaxes, non? Coas que conta o proxecto, incluso unhas pequenas pezas audiovisuais, etc. Estas son dúas mulleres que chegaron de Alemania a Mañón e onde están realizando un proxecto para rehabilitar unha aldea e bueno, prácticas de permacultura, cultivos sostibles, bueno, a tipoloxía xeral, non, que vemos nestas persoas, sobre todo que veñen de fora, de outros lugares, pois é que escapan das cidades para buscar un ritmo de vida máis sosegado, fuxindo do estrés, da ansiedade. E a min pareceme moi interesante e tamén lanzou a reflexión de que creo que cara onde deberíamos ir todo o mundo, non? Un pouquiño. Ela é Natalia tamén, da zona da Ulloa, do corazón de Galicia, é unha apicultora,
bueno, que cree e loita polo seu territorio. Obviamente todas estas persoas desta zona, non, da Ulloa, pois todas elas estaban moi implicadas na loita contra a implementación de Altri, non? Todas elas. Ela María José, que é da zona de Silleda, e realizou un proxecto no que vende sobre todo froita deshidratada. Despois de quedarse en traballo, voltou á antiga casa familiar que estaba en ruínas, rehabilitouna e bueno, ora ten este proxecto, non? Esta muller non sei como se chama, pero é unha mariscadora e bueno, Galicia hai que entendela obviamente coa temática do mar. Hoxe que estamos ademais na Coruña, son de interior, son de Ourense. Bueno, as mariscadoras que están sufrindo unha situación moi precaria a nivel laboral, tanto de salarios, a reducción da produción, toda a contaminación, despois, ao mesmo tempo, sufren moitas enfermidades asociadas ao seu traballo, non? E non están recoñecidas. Entón, bueno, penso que tamén é importante recoñecer o traballo destas mulleres. Bueno, xa vedes a posición na que está esta muller. Eu teño acompañado as mariscadoras durante varias xornadas e cada vez que saio dali saio destrozado. Ela é Luz e chegou a Ernes, a Negueira de Muñiz, e fundou unha cooperativa na que vende mermeladas, patés, conservas ribeiregas, cooperativa, que non me lembro agora do nome, tamén o tiña apuntado por aquí, Ribeiregas. Bueno, unha persoa maravillosa, é luz e ten luz, e eu pregunteille un día pola noite, estaba ali con ela na aldea de Ernes, e pregunteille: Luz, ti non tes medo porque aquí non hai farolas de tropezar e caer? E ela contestoume: bueno, podo caer, pero prefiro ver as estrelas. E quedoume esa frase aí grabada, non? Porque o que valoramos na vida e o modelo de vida que queremos ter. Ela é Guillermina, tamén da zona de Negueira de Muñiz. Tanto Luz como Guillermina foron das primeiras persoas que chegaron ali. Aí está coa súa nai, que faleceu pouco tempo despois desta imaxe. E ela é María, que tamén é desa zona, non? Vive tamén en Ernes, e é unha muller que traballa na extinción de incendios forestais, pero como moitas destas persoas, despois na tempada de verán adícanse a rapar as ovellas. E tamén preguntándolle unha vez a unha destas persoas desta zona de Negueira, decíalle se lle chegaban os cartos, non traballando tan poucos meses ao ano, non? Porque non traballan moito, son 4, 5, 6 meses. E esa persoa tamén me contestou: depende o que ti precises para vivir. E esa persoa chegabanlle os cartos. Ela é a Ida e coñecina na escola de Negueira de Muñiz tamén, cando estaba aberta, porque ahora xa está pechada outra vez. Era un momento de esperanza esta imaxe, non? Porque a escola estaba reaberta, non? Despois de moitos anos pechadas por todas as persoas que chegaran ali a esta zona de Negueira de Muñiz, pero agora pois baixou, xa non chega xente e voltou a pechar. E falando con Aida, lembro que me comentaba unha cousa moi interesante, que era a cuestión de que ela xa estivera noutras escolas traballando e comentábame que ela notaba como nestes nenos veía unha capacidade máis creativa, non? A creatividade destes nenos era maior, porque son nenos que se crían, que nacen entre a natureza, seguramente tamén teñen outro tipo de limitacións, ao mellor de interacción social, non o sei, pero nesta cuestión da creatividade decía que era moitísimo maior, que la notaba. Aquí trae unhas pandereiteiras, bueno, vestidas con traxes tradicionais, non? Que, bueno, para velos, pois iso, hai que ir a unha foliada, unha romaría, neste caso é a romería etnográfica Raigame, e, bueno, símbolo tamén un poquinho de esperanza e da nosa cultura, non? Elas son dúas mulleres que se coñeceron tamén na zona da Ulloa durante o Festival Agroqueer,
e ahora son médicas e permanecen neste territorio e son unha parte fundamental do territorio. Eles son Mauricio e Cintia, que chegaron a San Xoán de Río, como pon aí nesa lenda, non? Na porta da súa caravana, onde viviron varios meses, viaxando na procura dos seus soños. Esta é unha muller coidadora e tamén me gustaría reivindicar un poquinho esa parte, non? Das mulleres que permanecen no rural coidando dos seus pais, porque son casi sempre mulleres, e ademais hai unha tipoloxía agora bastante concreta de mulleres migrantes que veñen de outros países, que veñen de outros lugares, e que grazas a ela pois as persoas maiores pois poden recibir tamén atención, non? E ela é María e emigrou, estivo en Barcelona e decidiu volver á súa casa natal, ao seu territorio, en Folgoso do Courel, para morrer no seu lugar de orixe. 5 minutos, sí, teño aquí. E estas montañas que estaba mirando María non son exactamente as mesmas, pero son prácticamente as mesmas que esta fotografía, que é o incendio, o peor incendio da historia de Galicia, cando estaba entrando no Courel o ano pasado, que foron máis de 30 e pico mil hectáreas. E ela é Maruja, que é unha muller que coñecí no ano 2013 en Toubes, en San Cristóbal de Cea, e esa noite non podía dormir, obviamente, por este incendio que afectaba a súa aldea, e aquí vémola con unha cara de preocupación, pero podídemola coñecer e visitar anos despois, e unha muller encantadora, que sorrí moito, e que cando vas a visitala alegrase moitísimo, diche que estivo pensando moitísimo en ti, por si non te volví a ver, e agasállache con, pois non sei, patacas, calcetíns, calquer cousa. Estas son dúas mulleres da miña zona de orixe, da zona de orixe do meu pai, Carbellá de Avia, na comarca do Ribeiro, que estaban loitando contra o lume o ano pasado. Vi moitas persoas mozas, moitas mulleres, pois loitando contra as lapas, non? Cando se di que as novas xeracións pois non asumen ou non se responsabilizan dos momentos actuais, pero tamén doe ver persoas maiores, non? Sufrir esta lacra, e a verdade é que, como vedes nas imaxes, pois me atopo moitas persoas maiores, neste caso unha muller tamén da mesma zona, en Carballeda de Avia, pois como vedes, pois cunha xesta, non? Que pasou o ano pasado, que a moitos lugares non chegaron os servizos de extinción, non chegaron os bombeiros, e foron os propios veciños e veciñas os que tiveron que asumir e loitar contra o lume. O mesmo que esta muller xa, da zona de Chandreixa de Queixa, que non vou comentar nada máis porque agora veremos un pequeniño vídeo dela. E o mesmo que Manuela Senmedo. Denominouse Manuela Senmedo esta muller, que saltou un pouco a palestra mediática durante un incendio no ano 2012 na aldea de Laioso, en Vilar de Santos. Si vedes a súa man, está chea de cinza. Manuela, a súa vez, era viúva dun bombeiro forestal e tivo que loitar contra o lume con máis de 80 anos. E esta aldea de San Vicente, en Vilamartín de Valdeorras, e este estado no que quedou despois da primeira foto do peor incendio da historia de Galicia, quedou completamente arrasada, e aí, pois, obviamente, marchan moitas cousas a nivel económico, pero tamén moitísimas cousas a nivel emocional, e todas esas lembranzas de outras xeracións, desas xeracións tamén de mulleres, non, que veíamos. E, por último, se isto funciona, quería rematar tamén con 3 mulleres que tiveron que loitar contra o lume o ano pasado. En cuestión de media hora tiñan alpinistas prados, e aparte de estar nestes prados, saltou xa por esa ladeira toda e envolveu o pueblo todo. Chegaron os medios andanos xa a ver a nave, xa nos intentaramos apagar a nave, sacaramos as animales e sacaramos as persoas do todo. Porque sabíamos o que había. Nadie nos lo quería, pero nós sabíamos o que había porque viñamos diludidos outros pueblos. Non sei, é unha cousa que non ten explicación, porque aí lá tiñámoslo controlado, de repente deu un aire e levou un partido por lá, e volvemos a nos escapar.
Este no sei, quere acabar con nós. Non hai outra. De verdad. Levo 40 anos aquí en España que eu sou portuguesa. Nunca vi tal cosa. Nunca, jamás en mi vida vi tal cosa. De verdad. Lo que está pasando en casa es algo indecente. Este sentimiento y riesgo. De verdad, esto. E xa está. Estaba subtitulado porque o empreguei anteriormente para outra cousa, non por, claro, que é un pouco raro, non que se escoita en galego subtitulado castelán. E bueno, pois isto é o que sufrimos todos os veráns, impotencia, carraxe, e ora as portas, pois veremos como vai, pero pinta complicado de novo. E pola miña banda nada máis, xa está.